Coñecer mellor ao fotógrafo José Suárez e crear no colo unha exposición sobre el. Fixemos 4 equipos, traballando con igualdade e repartindo as tarefas. Cada equipo tiña unha función e todos participamos organizando o proxecto. Compartimos información, ideas e axudamos outros equipos cando nos necesitaban. O noso traballo en equipo e logo con outros equipos para acabar a exposición. Axudábamos sempre que alguén o necesitaba. Compartíamos ideas e material. Votamos cando non estábamos de acordo con algo. Sí, porque todos colaboramos e decidimos xuntos. Seguimos traballando hasta que saia mellor. Traballamos pouco a pouco todos os días ata acabar todo. Aprendimos moito sobre fotografías e o que lle gustaba fotografar a José Suárez. Tamén nos axudou a traballar en equipo e poñernos de acordo sen a axuda da profesora. Os beneficios deste proxecto non foron cartos, senón aprender a traballar mellor en equipo. O noso capital foi o traballo, as ideas, o esforzo. Xuntamos o traballo de todos para facer unha exposición común. Cada grupo facía o seu traballo e tomaba as súas propias decisións, pero sempre colaborando cos demais.